y el riesgo de la violencia doméstica, sea en la Unión de Igualdad en torno al año 2025 país. Y por lo tanto, este discurso público y en la comprensión de este problema tiene sociales y su influencia, por supuesto, va a ser para bien la igualdad y en particular la igualdad de género. Más de la mitad de los europeos reconocen que hay un online o no y establecer acciones concretas para los Estados miembros se realiza más en las plataformas de medios sociales y por parte de los profesionales. Por supuesto que deberíamos acelerarlo. En primer lugar, agradecer la participación de usted. Estamos hoxe aquí na celebración do terceiro Congreso sobre Igualdade que organiza a Asociación de Periodistas de Galicia co que colabora a Consellería de Emprego e Igualdade. Nunhas datas, ademais, na semana onde se atopa o 25 de novembro de Día de Loita contra a Violencia de Xénero. Realmente a Consellería e a Xunta entendemos que esta colaboración coa Asociación de Periodistas e tamén co Colexio de Periodistas é fundamental para chegar á sociedade, para chegar a xente, para chegar aos máis xóvenes nun tema tan sensible, tan importantísimo como é a loita contra a violencia de xénero. Temos que continuar avanzando. En Galicia temos moitos recursos implementados para loitar contra a violencia de xénero, son máis de 40 os recursos que agora mesmo están a disposición das víctimas, pero temos que seguir loitando na prevención, na sensibilización, na educación, na formación de toda a sociedade e fundamental na sensibilización dos máis xóvenes. É unha das formas máis importantes e penso que máis doadas de chegar a eles é precisamente a través do periodismo. Os medios de comunicación chegan a todo o mundo, forman opinión, saben e tamén coñecen mellor que ninguén a sociedade, como relacionarse, como falan os xóvenes, como dirixirse a cada público. Polo tanto, é imprescindible que os periodistas e que os medios de comunicación estean en primeiro lugar concienciados con esta lacra e coa loita contra a violencia de xénero, que saiban como trasladar con respeto estas situacións de violencia, pero tamén que saiban como poñer o foco na sensibilización que menciono contra a violencia e como educar no respeto, en evitar condutas machistas e en facer que os xóvenes tamén aprendan a respetar o papel da muller e a identificar esas condutas machistas en canto se produzan, ben sexa a través dos medios de comunicación ordinarios ou tamén das redes sociais, dos medios de comunicación que agora mesmo podemos ou temos acceso continuamente por internet. Polo tanto, como digo, é unha das accións nesa transversalización das políticas de igualdade que temos na Xunta de Galicia que consideramos esenciais no momento actual para a loita contra a violencia de xénero.